Ola, son Óscar e hoxe veño a falarche de Wi-Fi Mesh DR, a solución aos problemas de cobertura nos currunchos da túa casa onde non chega ben o sinal Wi-Fi. Basicamente son uns amplificadores intelixentes cos que consigues cobertura total e máis velocidade en toda a túa casa. A ver, casas hai moitas e situacións que afecten ao sinal Wi-Fi tamén. Por exemplo, se a túa casa ten un corredor moi longo, ou hai moita distancia entre o router e os dispositivos, o portátil, os móviles, incluso se te conectas dende a cociña, podes ter problemas para que chegue ben o sinal. Entón, para todas esas casas nas que o Wi-Fi non chega a todos os currunchos, o Wi-Fi Mesh DR é a solución perfecta. Dentro de cada amplificador intelixente Wi-Fi Mesh hai 4 antenas que multiplican por 4 o sinal do teu Wi-Fi. Por iso lle chamamos o 4x4 dos amplificadores Wi-Fi. Notaralo porque mellora o alcance do sinal e incluso a velocidade. A instalación é moi sinxela. Escolles un dos dous Wi-Fi Mesh e conéctalo ao router mediante este cable. Despois conéctalo á corrente eléctrica. A partir de agora, este Wi-Fi Mesh será o principal. Fíxate na luz, porque hai que esperar uns minutos ata que se poña verde. Unha vez que puxeras en marcha o primeiro Wi-Fi Mesh, tes que emparellalo co segundo, que será o que cree esta super rede Wi-Fi na túa casa. Para emparellalo, conéctao á rede eléctrica no mesmo cuarto no que colocaras o Wi-Fi Mesh principal. Unha vez que o conectes, preme o botón dos dous Wi-Fi Mesh durante uns 5 segundos. Esperas un par de minutos e verás como a luz do segundo Wi-Fi Mesh pasa a ser de cor azul. Que significa isto? Pois que os dous amplificadores intelixentes se emparellaron e xa están listos para que os uses. Lembra, tes que deixar sempre o Wi-Fi Mesh principal preto do router. Para acabar a instalación, só tes que escoller o sitio onde colocar o segundo Wi-Fi Mesh. Cal é a nosa recomendación? Pois situalo a media altura, entre o Wi-Fi Mesh principal e o cuarto onde queiras mellorar o sinal Wi-Fi, por exemplo, nun corredor. Para conectar todos os teus dispositivos á túa nova rede Wi-Fi Mesh, debes introducir o usuario e o contrasinal que atoparás debaixo do Wi-Fi Mesh principal. Unha das vantaxes desta nova rede Wi-Fi Mesh é que os dispositivos se conectarán automáticamente á Wi-Fi máis potente que atopen, sen necesidade de máis contrasinais. É hora de lembrar as vantaxes dos amplificadores intelixentes Wi-Fi Mesh DR. Xa viches que instalalo é moi sinxelo. Xa viches tamén que multiplica o sinal da tua Wi-Fi, aumentas a velocidade, reduces o lag ou retardo que pode haber, e isto non é todo. Dende a aplicación DR poderás xestionar a tua rede Wi-Fi Mesh, reseteala, cambiar o contrasinal, ver os dispositivos conectados, bloquear algún deles, e o máis importante, realizar un diagnóstico automático. Para que? Pois para detectar posibles problemas na rede e solucionalos ao momento. Anímoche a que fagas un novo test de velocidade dende o cuarto onde antes tiñas problemas de conexión. Para isto, podes usar calquera medidor de velocidade que atopes en internet. Como ves, todos son vantaxes e instalalo é moi sinxelo. Non esperes máis e comeza a disfrutar da experiencia Wi-Fi Mesh DR.